O espazo xoven de Noia foi o lugar escollido para a presentación da quinta das xornadas da Liga Galega de Break, que se desenvolverá este sábado na Alameda Noiesa. Despois do parón estival, a competición arrancará de novo e fará coa participación de entre 30 e 40 breakers, chegados dende diferentes localidades galegas. Que a Liga é un formato que se presta para que a xente participe nel. Hai dúas categorías, unha de iniciación e outra de avanzada. A toda agora as categorías a nivel, digamos, oficial sempre foron por idades, por sexo e demais. Aquí, pois o que intentamos facer sobre todo é facilitar, porque hai xente que leva moitos anos e hai xente que está empezando, facilitar que os que empezan teñan protagonismo nas rúas, visibilidade e chamen a máis xente a facer unha escena máis grande en Galicia, que é o que nos interesa, para estar aí a nivel co resto do Estado. O que se busca coa organización da Liga é a difusión do break en Galicia, agora que ven de ser recoñecido recentemente como a deporte olímpico. O break vai ter debut en París 2024. Isto supón o recoñecemento desta práctica non deportiva, pero máis cultural ou como queramos chamarlo, o que é o deporte, non? Para nós apoiar esta iniciativa, aparte de apoiar unha especialidade deportiva, é apoiar ese ocio e ese tempo libre tan necesario nun momento onde case non hai alternativas ou case non hai opcións, polo menos como antes as había antes da COVID, non? Dende o Concello animaron a acudir ese día a presenciar esta competición, que se desenvolverá na Alameda entre as 4 e as 9 da noite. De deixarnos a climatoloxía, farase aí mesmo na Alameda, e en caso de choiva, trasladaremos o evento ao pabillón Alonso Rodríguez. Dará comenzo ás 4 da tarde, coa confirmación de inscripcións, e a partir das 5 xa poderemos disfrutar da competición das modalidades de break. Ademais, pola mañán teremos varios talleres formativos que serán aquí, levaránse a cabo aquí no Espacio Xove a partir das 12:30 da mañán e ata 1:30, na que todos os que queiran, o público en xeral, está invitado a poder probar esta nova disciplina deportiva. Despois da cita de Noia, a competición terá continuidade en Pontevedra o 25 de setembro, en Santiago o 2 de outubro, en Lugo o día 16 dese mesmo mes, en Ourense o 6 de novembro, para rematar en Vigo o día 18 de decembro.